cun percorrido histórico pola transformación urbana feita en Pontevedra. Así se estreou esta tarde a cidade como sede da Placemaking Week Europe. Non hai atallos nin solucións simples ou simplistas de efectos máxicos. Para ter éxito, hai que afrontar un asunto tan complexo en todas as súas vertentes e con bons coñecementos. Como dixen antes, se algo temos aprendido en Pontevedra é que resulta imprescindible seguir, analizar e aprender de todas as ideas, de todas as propostas e de todas as experiencias existentes en calquera parte do mundo. Foi nun teatro principal ateigado de xente. Dende hoxe ata o venres, máis de 400 profesionais de 41 países de todo o mundo participarán nesta cita. O encontro máis grande de Europa sobre desenvolvemento urbano e transformación do espazo público. These four cities, Helsinki, Helsingborg, The Hague and Pontevedra, are four cities, four very interesting cities in Europe that are actually trying to embed placemaking, participatory, democratic principles within their formal planning system. O programa recolle máis dun cento de actividades con obradoiros, paneis, visitas, exposicións e conferencias maxistrais, contando con máis de 70 relatores de distintos países. Ademais, parte do tempo dedicarase a traballar con retos locais da cidade de Pontevedra. So I hope we take a lot of inspiration from Pontevedra into our own cities and keep working with both the bottom-up as well as the top-down and all become placemakers. Deste xeito, Pontevedra recolle o testemuño doutras grandes cidades europeas como Ámsterdam, Estocolmo ou Valencia.